Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte. Pero non é máis que un anuncio de televisión. Asombrado polas mutacións do contorno, do territorio e do noso patrimonio. Surso Martiño crea escenarios moi elaborados a partir de múltiples planos, variadas perspectivas, o facetas de pezas montadas cun sabio rigor constructivo. O seu recente traballo exhibese no Compostelán, espacio 48. Xurxo Martiño, malía que naceu en Viñanzo, é un artista vinculado a Santiago, onde reside. Hai 20 anos, recibiu un accesit de arte nova na Bienal de Pontevedra e outro no segundo certame de artes plásticas Isaac Díaz Pardo da Coruña en 1991. Tres anos despois, obtivo o primeiro premio de pintura José Malvar para novos valores. Identificado co realismo de novo selo, aborda a paisaxe arquitectónica manipulada polo home, Observa o interior e o exterior para trasladarnos a edificaciones pretéritas ricas en memoria. Participó en importantes colectivas como Sigilum y desde los faros o Utrazos de Galicia. A sus conocidas series de arquitraves, encrucilladas, antiguas estaciones de tren, faros o ucines abandonados, pasearon por las galerías de talla de Ana Vilaseco en Coruña, Clérigos de Lugo, Marisa Marimón de Ourense, PM 8 de Vigo, Trinta e STQ en Santiago. Na Actualidade expón en Compostela, no Espacio 48, onde temos a oportunidade de ver a súa última producción, que se fixo máis incisiva e detallista. Benvido ao Espacio de Arte Xurxo. Ola, gracias. Expos na Galería Espacio 48, Novelo. A que fai referencia? Bueno, os, no, os novelos son a formación de, de pelotas eh, enrollando fíos, é dicir, eh, volta a fíos creas unha pelota. ¿eh? Tanto podes eh, ir creando como despois descreando, dicir, desfacendo. Entonces, a, a parte novelo, pois, pues, ten un, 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 o, o sonido, o sonido de novelo parece un tanto a novela. ¿eh? Entón, xogando co, con esa palabra, unha, porque a forma de traballar os cadros, os últimos, as últimas pezas, son eh, a base de, de, de ir colocando pezas sabes, de, sobre, sobre o soporte, hasta crear un todo. Eh, casi como, como se for E ao mesmo tempo, esas pezas, como, como vou traballando zona por zona, crea, en que a miña pin, pintura non é narrativa, eh, si po espectador pode eh, resultar un tanto narrativo que a él lleváis eh, suxerindo. Entón, novela ou novela, xogando un pouco co, co, co palabra esa. Suxerindo cousas e cousas, e presentas momentos fugaces do cotía. Eh? Sí cun tratamento semellante ao, ao piselado digital, pero, contrariamente, cunhas fotos, ou sea, cunhas tomas de mobiliario antiguo, de bares, cunha estética dos anos 60, dos anos 70... Que contradictorio isto? Si, sí, bueno, por, por un lado, o, o que o, os temas, é dicir, o, o, o temario que teño eu, Cer, hai, eh, o que son as eh, aeroportos, eh, portos, eh, grandes eh, superficies comerciales, cer, eh, esas non, non, eh, non crean identidade. Non? Eu creo, a identidade está creada nos espacios máis, eh, máis íntimos, no, na casa, no, no, máis no pueblo, no, na, na, na xente obrera, aí onde, onde sí pa penso que hai máis identidade, hai máis forza, non? De feito, os outros moitos sociólogos chamáronlle os non lugares, non? Esos sí, lugares sí, de tránsito. Si, si, é a é a hora de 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 traballar o o que o a estética do do pixelado, é dicir, é un pouco a um, un, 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 bueno, buscar eu, eu cheguei a esta esta forma de traballar polo polo entramado eh, unha especie de cuadrícula que sempre fago nos en cuadros, entonces cheguei a, a facer a cuadrícula tan pequena que vou eh, colocando pezas como se foran un, eh, un mosaico, ¿cierto? que se asemella un pixelado ou pixelado ou mosaico, e ao mesmo tempo unhas de tal forma que teñen unha, un recordo do, do que é a construcción de balados, non? como van eh, incrustadas as pezas. Entón, é eh, o, o que é a creación do balado, o artesano, co, coa tecnoloxía digital, é dicir, o máis antigo, co máis moderno. Eh, a inmediatez do digital, co, coa lentitud do artesano, non sabes? É cer, eh, esa loita. sabes? Cer, pararnos un pouco, é cer, non, é, eh, non, que non sea todo tan rápido, pararnos un pouco, entonces se eu collo algo digital e o fago manualmente, estamos frenando. É... Eh, eh, traballando máis sobre, sobre as formas, eh, fijándonos máis sei, en espacios que nos, cada vez nos pasan máis desapercibidos. E sí. na no? textura, é, é outro aspecto que tratas e interesaxe moito, é o aspecto, o encuadre cinematográfico. De feito, apreciámoslo, por exemplo, na serie Far West. Que sí, representa sí. o cine para ti? Sí, bueno, é que... É, desde sempre, as imaxes os fotogramas de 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 películas si si teñen unha influencia en min a hora de de buscar, cando busco temas ou me aparecen temas, sempre os relaciono con con certas secuencias de de películas. Sabes, eso, pois pues, non sei, imaxinémono que é pola cultura de cine, pola cultura televisiva que temos, non? No sé, sí. e o, Far West, o Far West é unha serie que fixen fai bastantes anos despois do, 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 da serie que fixera de Faros O Far West era unha relación entre é dicir, o, o que é o cine o cine, de, de, o, que é o cine do oeste americano entonces facía un xogo co oeste de Galicia eu son de, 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 de Vimianzo do, do Val de Soneira entón facía o Val de Soneira un xogo con, eh, con, con Sonora co estado de Sonora o Far West, o oeste americano, co oeste galego. Entón, buscaba eh, imaxes desa zona que se asemellaban a imaxes que, habían, eh, que, que, pues, que, que aparecían en películas de, do oeste. ¿no? Sí. E que te seduz so dos faros? que é unha icona moi utilizada por ti, a arquitectura dos faros. Si, sí, bueno, os, os, os faros para min, eh, cero, son que algo que sigo eh, que sigo traballando incluso facendo outro tipo de, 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 arquitecturas a, o que o principio do faro está sempre nos meus cuadros e o faro non era tanto como a arquitectura do faro como o faro en sí, senón o punto que separaba o, o, o coñecido para min o coñecido é a, a terra onde estás máis seguro e o descoñecido que é o mar non? a vida, a morte entón esa, ese punto, esa línea que, que crea o, o home que é o faro, a, a construcción eh que nos separaba, ¿no? Ese ese punto que nos separa la vida e la morte, ¿no? a vida da morte. Sería a línea esa que que está separando, ¿no? Un motivo que xa de pequeno impresionábate, ¿no? Aquellos ciclópeos eh pedras na ¿no? costa, Sí, claro, no, sí no, máis que o faro eh, o que me impresionaba era o, o límite ese, non? o mar, o mar uf, é tremendo. Se <laughs> sí, o mar é tremendo, sí. teño un respeto tremendo sí e fíxate que na galería moita xente todavía, o sea, di, Suso Martiño, autor de faros, todavía sigue buscando faros que, que non hai, oxe, a, a tua obra evolucionou e evolucionou. Si, sí, bueno, eu sigo, sigo facendo faros, o, o que pasa que, eh, é dicir, para pa volver a, a traballar un, un tema que xa teño traballado, é cer, teño que tocarlo con técnicas eh, con técnicas eh, diferentes e unha forma de velo de, de, de forma diferente, o que non quero é repetirme, non sabes? porque eu non, non, me, non me gusta. E a xente, pois, pues, sí, é eh, que os faros, home, son temas moi eh, moi románticos, é sí. dicir, pois pues, sí que lle gusta para a todo o mundo, claro, claro. Sí. Eh, participaches en unha colectiva, sea de faros. Outro tema que recreas moito son as rúas. As rúas de Bolonia, as rúas de Oporto, as rúas de Cuba. Eh? Sí. Que te seduce de, desas de vías. Si, sí, bueno, o decir, eh é máis que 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 intentar retratar os, eh, os espacios que visito, o que o que busco é sempre nesos esos esas cousas que me recordan eh vivenzas mías ¿no? de, de, de neno o de algo que vin. Entonces no ten tanta eh, que, non ten tanta importancia que sea, por ejemplo, una, una casa, una de, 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 de portugués o de, de Porto, como que esa casa non sei, non sei moi ben por que, non te sabría explicar, é dicir, esa, esa casa para min ten algo que o, que o vin en outro sitio, é dicir, pois o mellor, pois, que en na zona bella, de, por poñer algo, na zona bella de Ourense, na zona bella de Coruña, é dicir, seguramente que hai algo, unha casa que un momento determinado vin, é relaciono con esa casa que agora vexo en, sí. en Portugal, non? Sí, buscando un pouco, é dicir, que realmente estamos moito máis eh, conectados todos, no que, que aparentemente decir o que lle pode estar pasando a moita xente en, en Portugal, pois é o mesmo que me pode estar pasando a min. Se sí. que non somos tan diferentes. É sí. o mesmo con edificios, por exemplo, o magnífico cine Avenida, que o monumentalizas, mm. De, Deixanos xa a imaxen para, o xa para o posterior, fíxate, mm. edificios que xa están totalmente obsoletos. Os asigantas. sí. asigantas. Sí. Si, sí, o que pasa que... O, o bueno, primeiro, eu eh, estuve estudiando en Coruña un, un tempo, non? de, de neno, entón, si teño unha... un recordos de Coruña, pois pues, moi fortes. O Cina Avenida é un deles. E, por outro lado, eh, son esos espacios onde houve xente compartindo algo, compartindo unha película, e agora eh, quedaron vacíos, non? Ese valeiro, eh, pues, É tremendo, é durísimo, non? É dicir, os espacios onde hubo xente e de repente ese espacio sin xente. Eso é, xe, agora agora mesmo estou traballando nunha, nunhas pezas que son interiores, pois o interior dun vagón de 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 tranvía, por exemplo, onde fai unhas horas estaba a tope de xente e de repente queda solo, queda xea soledad total. Dicir, sí, sí. Xe, é... As vías de tren, as estacións tamén recrea esa de Santiago, eh sirve para recrear a nosa memoria, a memoria de de todos, revivir a a etapa decimonónica. Si, sí, no? sí bueno, que a, a memoria é o todo, que sí. sin memoria non temos nada. Sí. Un nostálxico, Xurxo Martiño, vemoste. Si, sí, si sí, son non porque queira, senón porque o son, é sí. o sea, algo, algo de natural, É no? sí. unha obra casi escultórica. Cal é a técnica? porque menos naturalismo, menos a veduta, a la ventana aberta, a ventana aberta. vemos de todo, vemos unha obra próxima ao traballo escultórica. Si, sí, a, a mellor é pola, unha pola, pola admiración que teño por certos escultores, por unha, unha serie de escultores como pode ser, bueno, pintor escultor o Palazuelo, o Chillida, o eh, Miquel Navarro, mm por esa, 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 ese tipo de pezas que construyen, ¿no? que casi parece un, un sogo. Cidades, ¿no? casi, sí. por exemplo, a Miquel sí, Navarro, Navarro, casi, sí. cidades. Entón, eu agora de traballo, como te comentaba antes, eu traballo eh, co, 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 co soporte en horizontal, entón traballo zonas moi pequenas. entonces vou, cada, cada zona vai sendo un cuadro. cando poño en vertical é cando intento pois, pues, que funcione o todo do cuadro. Non? Entón, vou corresindo cousas. Entón, esa forma de traballar, penso que é máis escultórica que pictórica, en certo modo, non? Porque, é recorto, relleno, sí. sabes? Entón, pode ser eso, non sei, unha pola atracción que teño por el, se outra pola miña forma de, de elaborar sí. o, o cadro. Decía Miquel Navarro que cando saía de o Sado Pobo, ¿no? Cando iba á ciudad, eh, había como unha máquina que era a cidade, ¿no? incluso o aspecto construtivo sí. e o construtivismo está moi presente na túa produción. Sí. O Movimento construtivista. si sí. sí. sí, bueno, eh, pode, non sei, pode ser, eu eh, por exemplo cando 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 partindo os faros que facían unhas zonas moi abstractas que era o, o a representación da terra, unha zona moi limpia, casi eh descoñecida, que era o mar, despois a construción que era o faro moi moi marcado era tremendamente marcado en contraste con co as outras dúas partes, non? E fume eh é como se do faro partir as eh metera no no que o, o pueblo, non, nas casas, entonces fora facendo esa mesma edificación, casi mar, casi eh, as paredes máis que pintalas eh esculpiras, non? E construílas, construí. casi. Sí, casi construílas, construílas ¿no? sí. e agora moito máis co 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 traballo do do, do das, eh, da, do, dos píxeles ou da, das, eh, Da, do, dos trociños que vou... É interesado na cidade, pero eres un gran enamorado do campo. Falaxes en moitas ocasións deses horizontes fantásticos do campo. Como é o campo para ti? Sí, é que son de, son de campo. É de... Pode ser que sea un pouco a representación do que o, o campo agora mesmo. É dicir, eu nacín, nacín en campo, pero marchei moi pronto para dicir, a estudiar, mandaronme a estudiar pa Coruña, e sempre tuven ese, esa melancolía, esa, esa nostalgia non? De, de estar en Coruña, ben, ben, pero ao mesmo tempo as ganas de volver ao campo. Non? Por iso, as, os interiores e casas que pinto, penso que moitas veces son eh esas eh, esas vivendas do do das primeiras migracións do do campo á cidade, non? Que en en Coruña ou en Santiago, aí cen nas cidades galegas a maior parte da xente, a pois pues, fai un par de xeneracións, ou é eh, xente de campo, somos de campo todos, non? Entonces estamos na cidade, entonces esas esas primeiras vivendas ocupadas polo pola xente que marchaba do campo á cidade a traballar en na na, na industria. Eh, esas son as que as que eu busco, sí, as que ando inc buscando, sí. inc Incluso os cambios da da propia arquitectura, sí, e como, sí, incorpora si, si. Si que un eu, es decir, eu, eu teñoión pero o que o feísmo, sí. Eu... Sí. o barbarismo sí, que tamén sí, sí, o representaches sí, en moitas sí, ocasións. Si. Sí, sí. sí, pero o que pasa que eu eh non o represento tanto como crítica, sabes en que cada un podeo mirar como queira, como crítica senón como eh, decir a a persona que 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 construí eso que, fa... bueno, hay hay de, de de moitos tipos, ¿si? Es decir, eu falo do, da da construción, pois fea, pero decir, hai que poñerse no, no na, na piel do, do que fixo esa casa, ¿non? Pa él era todo. Es decir, todo. Entonces él non fa esa casa así de fea. Porque da gana, simplemente o que non será pode, non... será culpa de de todos, non? Sí, que eso sí. sea así. Es que é moi fácil sí. falar desde fora de feísmo sí. cando estás falando do feísmo dunha casa de alguén que paila todo. Sí. sí. Sabes, cando non hai recursos sabes, que, claro, bueno, agora. por un lado, por un lado falamos do, do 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 da da beleza e por outro lado falamos da da persona, non? Entonces, son dúas cousas que a veces se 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 non nos explicamos ben, Pues, eh, pode resultar duro ¿no? para pa unha persoa. Se si, si te parece, agora vamos imos escoitar a opinión de unha persoa autorizada e experta na túa obra. A comisaria da Mostra, Cristina Moreira, en Espacio 48. En sus novas propuestas en Espacio 48, Martiño muestra unha curiosa contradicción. Por unha parte, é cercano a nosotros. y, por ello, sus piezas nos muestran la realidad, lo cotidiano, lo que es común a todos. Pero, al mismo tiempo, sus eh, imágenes son lejanas, son difusas, y esto se debe a la técnica, una técnica que es próxima al mosaico, al collage. Son una serie de fragmentos que se yustaponen y, con ello, lo que consigue es que la imagen sea una imagen difusa, una imagen difuminada. Y es ahí cuando entra en juego la mirada del espectador, que debe alejarse de la pieza para poderla interpretar, para poderla vivir. En cuanto a la temática, Martiño insiste en sus paisajes, en sus arquitecturas, pero les da un nuevo sentido, lo renueva y esto es lo que lo hace realmente interesante. Bueno, pues interesante, cuando consigues que veamos arquitecturas con con hoyos, totalmente naturalista y cuando de naturalismo nada, porque distorsiona esa perspectiva. Como sí. queres. Xogando e xogando. Si, sí. sí, bueno, o, decir, a, mi, a miña forma de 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 traballar sempre eh, a mí primeiro, a mí sempre eh, sempre me gustou que a que a xente se se acerque ao cadro e dicer, non é eh, o teste que separar do cadro suficiente para ver o consunto, non para pa, pa poder ver a a peza completa. Pero A mí sí me gusta que, despois pues, que te acercas ao cadro, ves as peza por peza, claro. cuadro, pero desde sempre. Eh, un traballo tan sí. meticuloso eh, que, sí, a... ademais, además para tocar. Sí, sí, sí. É eh, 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 un pouco como se ve o edificio desde a fora, ve o complexo arquitectónico, ou te metes dentro da, do edificio, entonces xa empezas a ver pois, pues, eh, desde as escaleiras, a, as vivendas, as habitacións, ou as chaves da luz, as bombillas... Entón, é o que pretende eso, é dicir, que besas un todo, pero despois que te acerques e besas as diferentes co, eh, partes do cuadro, que esas partes do cuadro forman outro cuadro en sí mismas, non? Sabes, por eso, eh, pero eso faigo desde sempre, entonces ahora co, con esta eh, norma, eh, forma nova de, de traballar, que quizás teña máis relación co que dicías ti antes co constructivismo eh, pois hai os trociños de, de, de ensamblase de pezas que forman o, o cadro pois elas mismas formarían unha, unha sola peza non? Se, a, se a sacamos dese cadro e ampliamos e a facemos eh, pois con outro tipo de materiais Paisaxes e arquitecturas pero tamén podemos falar e moito dos bodegóns cando só queda unha cunca de café Tamén a memoria, sí. o tempo, o tempo de tido, eh, sí. en torno a unha conversa, como son os bodegóns de Surso sí, Bueno, eu recordo que fai moitísimos anos a que que fixeron a copia dun bodegón de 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 Zurbarán, que agora mesmo non recordo o título, que é un bodegón moi alongado, con unhas pezas que sempre que sempre o levo comigo. E, de... e con fui... unha greca de baixo, sí. unha greca. Foi foi é un bodegón que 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 copié dunha lámina e cando foi a primeira vez de que visitei o Museo do Prado que vi ese bodegón, é certo que non se parecían nada nin no formato. No? Sí. <laughs> sí. No, pero sí que recorda. e, e o teu está ten, na colección sí. Caixa Nova. Caixa Nova, sí. E sempre, sempre que falo bodegón teño ese moi en, en mente, non sí. Me gustame sí. moitísimo. E despois o a forma de de planteamento de de de, de da, da composición do bodegón te moita relación con ese bodegón de Zurbarán. Sí, sí. E, e o o que intento comunicar é o que acabas de decir ti non a esa a soeda eh, ese momento de decir de, que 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 acaba de estar alguén tomando sí. café que es, sí. a, ese esos retratos que intento facer de personas que acaban de estar, pero xa sí. non están, ¿no? Casi que vemos a tertulia a as verbas da última conversa, ¿eh? Sí, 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 eh, eso, en eso total eso, esa, esa esa memoria inmediata, ¿no? de de sí. de, de, de ese recordo de de Un de, de alguén que estuve pero que sí. non está. Un nostálxico, sí. cousas. Sí. E traballas de maneira individual, pero tamén formaste parte do colectivo Anacos, sí. formado no 86. Sí. Que buscabades? Bueno, nos, cando fixemos eh cando cando formamos ese colectivo, unha eh bueno, non había galerías, pero bueno, pues, contadas con penso que, que naquele momento estaba debía de estar, non sei sé si se era 30 ou era era idea eh poucas máis. Minotauro. Bueno, no, Minotauro non estaba si todavía, me... no. Bueno, pero eran había, no, es decir, era cando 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 se espoñía moito en o nos en o modus que tiña magras. No una modus Sí, o sea, fixemos o colectivo unha para pa, pa facer exposicións e outro o, o interés que tiñamos elevar levar esas exposicións ao, aos diferentes eh, vilas e pueblos de Galicia, non facer un percorreiro e tal. Sí, sí. Sí, era moi bonito. Un itinerario sí. e daquelo xa non queda nada. Si, sí, bueno, quedamos, non? Que seguimos si, sendo amigos, pero, que xa é bastante. Amigos, <laughs> pero de vez en cando non exponer. Non, fixemos unha, unha exposición agora fai pouco para pa conmemorar, non? a fecha e tal, pero no, non nada máis, sí, nada máis. Bueno, no. seguimos sendo amigos, é moi importante. <laughs> que importante. Sí. E out, outro elemento moi importante na túa obra é a música, far blues, mm. eh? Ah, unha longa colección atúa toda armónica, en cores, en ritmos xeométricos, en tempos acompasados de luces e sombras. O blues mm. da pintura, xurso. Si sí. sí, bueno, o o que estou facendo agora mesmo incluso yo De, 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 música non teño nun, non, non, teño ni idea entonces facía comentaba yo a un amigo meu músico de que podía que, que, que se podría facer con eso non porque a, a hora de colocar as pezas como como van eh, fan subidas e baixadas eh, vaisadas, eh decir, crean, crean ritmos no, no cuadro non? E, eh, eh, a música o que me disti de, de, de far, eh, far blues é unha, unha cousa é eh, o o blues é dicir a melancolía o o que o que estábamos falando antes é outra o far o ale, a, a lejanía. E te, eh, ten unha relación con o far west, a lejanía de de exposicións anteriores e co far, o que se dicía antes de de novela, novela, far, faro. Entonces, un xogo de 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 palabras, non? Que que a mesma música da palabra pois nos pode levar a recordar outras palabras que non non é o significado desa de mesma, non? Fuga tamén titulaches, sí, ana. Si sí, sí. todo... sí, ten unha relación tamén co coa música e co coa fuga, co dibuixo, coa perspectiva, coa profundidade, coa lonxanía. Sí. Participas en colectivas tan importantes como Sigilum na Universidade de Santiago, mm. no? Nada menos que un retrato, un retrato egregio. Mm. Que supuso para ti participar con autores, con renovadores da plástica galega Home, figurar, pues, o un, sí, único artista sí, soben pues, que sí. figuras nesa Home, sí. moi pues, no, ben mí. estás moi contento <laughs> sí, estás moi contento, pero realmente cando, cando, cando a túa necesidade de pintar tampouco te preocupas moi todo outras cousas que te están pasando, que si sí son moi importantes pero que tampouco lle das tanta importancia, das máis importancia se non che pasan, que se che pasan xa ¿no? o sea, <laughs> E iso, pois, pues, eh, foi a... É dicir, o profesor García Iglesias, eh, pois pues, non sei en que ano me fixo en cargo da, da, das irmáns eh, de la Vega, para comemorar a, as primeiras eh, mulleres universitarias. E desde esa fixo unha serie de, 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 de para pa a pa universidade. Eh, pois pues, moi ben, moi ben, además que son traballos que, que te obligan a, a preparar a, preparar unha serie de cousas a... E casi... revisar os vítores sí. antigos sí. Eh, E revisar a sí. obra dos grandes da plástica galega Sí, además é un, unha forma de, de traballar colocando facendo escenarios, non? Para colocar toda a simboloxía esa da, pues, da, da as irmáns de la vega eh? pues, era unha figura dunha, dunha muller eh, de, actual pois pues, co mirando hacia, hacia, hacia o futuro, é dicir, mirando a profundidade do cuadro, non mirando hacia fora, e coa foto delas eh, pois mirando hacia nós, non? É un pouco un xogo de como despellos, de non? De, de todo o avance da muller a, ah, desde, desde ese momento, non? Da de, de as irmás de la Vega. Sí. Ah. E de, e de todos os traballos que fixeches, de todas as colectivas nas que participaches, con que serie encontraste máis a gusto? Realmente, Con, eh con todas, es decir, o que pasa que a, a pintura, a pintura para min de eh no momento en que en que rematas algo, xa, está, xa estou pensando en eh no seguinte, non en seguir traballando sobre. Eso. Es decir, para min un cuadro poderia estar traballando en el, continuamente, porque pa, eh o cuadro, primeiro, o cuadro nunca está rematado, es decir, son fases que ti eh decides deixar nun momento determinado e pois paro, pero que poderia seguir. E para min como a pintura é eh, eh non é só añadir, senón que sacar. Entón, poderes estar sempre añadindo e sacando e vivindo con unha sola pintura. Non necesitarías eh, nada máis. Non? E, e cando faz unha nova entrega, por exemplo, sí. agora, no, en Espacio 48, advirtes cosas que pasaron desapercibidas? a través, sí, por exemplo, da sí, da xente sí, que que vai sí, ver sí, a exposición. Si, sí, sempre, sempre, sí, si, sempre. Ademais, amigo, o que me o que me gusta dunha dunha peza que realmente me mantén vivo é dicir ve a peza e ter ganas de seguir poñéndolle, poñéndolle, sacándolle cosas, non? É dicir, que é diferente o que o que sería un un grafismo, por exemplo, un grafismo, é dicir é eso, tan pronto se o volves a tocar, se estropeas o grafismo, non? Mentes que a pintura, tal como traballo eu, decir, son cousas que podes añadir Engañes. añadir ou sacar Engañes. o os grafismos que uso nas pinturas que recollo grafismos que non son meus, eh, pois que aparecen en paredes, en papeles, eh? eso eh pasos os cuadros mediante unha unha serigrafía, sabes? Porque me gusta que que nas pezas aparezan cousas pois que que son de outras persoas, alleas a min, non? Que non sea todo todo meu ser. Entonces, esas como un pequeno corcho onde vou eh pois eh, con chinchetas colocando cousas, non? Que formando un todo. Por eso me gusta que a xente se acerque e mire todo eso, non? dicir que hai máis do que do que aparentemente se di no quadro, non? Parte da belleza, do do que pode ser bonito ou menos bonito, do o todo do quadro, despois acercarse e analizar todo eso, non? E que se acerque a ti tamén gustache, porque de feito dirixes ao Centro de Formación Artística Altaira. Que persigue eh, sí. Sí, bueno, é, bueno, é unha, unha, unha academia de, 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 de bellas artes onde a xente que ven a traballar comigo pues, o, que, o, que, o que procuro, o que intento con eles é que, que busquen a súa forma de, de traballar sempre non? que non, dicir, que, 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 poden, eh, poden eh, aprender dos demais pero sempre desde o seu punto de vista, desde a súa forma de traballar e como, como a forma o, o xeito de escribir dunha persona é desa persona, non é de ninguén máis. Entón, agora ao pintar, ti tens que pintar desde, o, desde a, o teu xeito, sabes? Recollendo de todo o mundo, pero desde o teu xeito. Eso é o que vou intentando que cada, que cada alumno o consiga, non? Vais se a sentir moito máis cómodo e moito máis realizado. Os alumnos, en xeral, para ingresar en Belas Artes, non? Pero tamén rapaciños pequenos. Si, sí, bueno, eh, tem, temos varias, varias partes. É dicir, é dicir, hai a xente que, que preparamos para Belas Artes cando hai examen, ou para restauración, ou para escolas de arte, que eso si sí levan a unha preparación moito máis ríxida. É dicir, é o é dicir, a, a copia de, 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 de escallo a, o color e despois hai a xente que ven a pintar a academia a pintar non? entón eu refiero máis a esos donde lle intento buscar o, o seu xeito <laughs> Es pois os nenos, os nenos pois, se son pequechos pois, eh, procurar non, eh, non estropealos nunca é dicir, darlle material enseñarles como, como se usa o material pero deixar que eles usen ese material a, a súa maneira é dicir, porque a frescura que teñen non, non se pode, mentes a mantenhen non é... Eh, non non cortarla. Sí. E que traballas e duro damos fe, eh, Surso? Non sí. temos máis que ver as mans. Eh? Sí, sí. Sí. sí, no, bueno, porque decir, desde, desde, o, desde, desde a preparación do, do que o soporte hasta o remate, pois pues, uso moita, moitas técnicas de lixado, de, de pintar, de, de retirar, de sí, o sea, un traballo casi, casi de, de banista. Así. Sí. E todo e o todo día, e todo o día traballando, e, e haciendo, facendo renovar a pintura. Moitísimas gracias por estar con nosco en Espacio de Arte. Gracias a ti. É un artista melancólico que rescata a memoria de antiguas construcciones, de solitarios faros ou estacións de tren obsoletas. Unha obra rigurosamente construída, moi elaborada, a partir de fragmentos que non son máis que residuos de tempo. Acheguense a Galería Espacio 48. Paga a pena ver a última producción de Surso Martiño. Se tibera sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte. Pero non é máis que un anuncio de televisión.